Boas a todos, benvidos a un novo capítulo do programa Rally Talks. Nesta ocasión, desplazámonos ata a cidade pontevedresa de Poio, onde se celebra a 25ª edición da Subida a Escusa, organizada pola escudería Buxa Motor Poio. Con un total de 76 inscritos, hoxe falaremos con algúns dos seus protagonistas. Boas a todos, temos con nós a Fabián Esperón, xefe de seguridade da Subida a Escusa e colaborador desta escudería. Boas, Fabián, que tal? Moi boas, noi. Como estamos? Aquí andamos. Bueno, primeiro, coméntanos así a modo resumen cales son as funcións dos xefes de seguridade. Pois, como o nombre di, velar pola seguridade da proba, comprobar que todas as medidas do trazado estén en condicións, que o público este ben situado, ante en caso de cualquier incidente, socorrer o máis rápido posible e o máis efectivo posible. Vale. Como xefe de seguridade, supoñemos que terías vivido moitos momentos. Poderías contarnos o mellor e o peor momento que viviches? O peor momento que vivimos nesta carreira foi o falecemento dun piloto por causas naturales, pero foi un momento moi duro, ademais porque era amigo familiar, foi un momento complicado, un momento difícil. E o mellor momento? O mellor momento, pois mira, as amistades que te levas de aquí, as chamadas de ánimo, de apoio, os colegas, ao final, isto antiguamente éramos unha familia, o automobilismo, o mellor que te levas de aquí é eso, amistades, a xente toda que te apoia e que está para o que necesites. Vale. Centrándonos un pouquiño na seguridade, crees que se deberían mellorar algunhas cousas e como crees que se deberían mellorar? Sempre hai moitísimas cousas que mellorar. Qual é o problema? Que vai por cartos. Entón é moi complicado mellorar as cousas. Por exemplo, centrándonos na nosa proba, o que máis podemos mellorar é guardarraíl. Non temos todo o que queríamos, pero é moi costoso e para o ayuntamiento é difícil. O que máis fácil é de mellorar é a educación do público, que a veces costa moito que se ubiquen en zonas seguras, que non se coloquen detrás de guardarraíles, que non se coloquen a pé de carretera en vez de zonas altas. Eso é o máis sinxelo e o que máis facilita unha organización a nivel de seguridade. Vale. Bueno, todos na casa de alguna ou outra forma pertencedes á escudería ou colaborades, por exemplo, que tú, Ana, é a presidenta. Ao longo dos años desempeñaches máis funcións a parte de xefe de seguridade? Pois eu, por suerte ou por desgracia, nacín nesto, así que creo que pasei por todos os puestos, menos relaciones con os participantes, que yo no voy a aguantar a los pilotos. Nunca hice director de carrera ni de comisario deportivo. Vale. Bueno, crees que debería volver algunha das categorías de antes ou aparecer algunha das novas? Mira, en montaña de lo que más se disfruta son de los no carrozados, que es donde no los vas a ver. A mí me gusta mucho verlos y es lo que define realmente la montaña, que es velocidad máxima, mínimo milímetro de detalle, precisión. Me gustaría ver muchos más y yo añoro de cuando yo era niño ver los correr en montaña. Ahora ya por seguridad, pero bueno, seguro que hai manera de que esos molaba mucho verlos. Vale, eu de eso non me acordo, pero sí que... Hace muchos años. Fai moitos anos. Vale, agora sí un pouquiño de turismo e cultura. Que nos dirías da zona, algo que ver ou que teñamos que comer ou que ir? Mira, en Poio hai pouco que non haya que ver. Aquí, desde Lourido, en San Salvador, en San Juan, el monasterio, la Seca, la Escusa, que aparte de, claro, lo que mejor tiene la Escusa es la subida, pero el parque de arriba es un espectáculo, está con barro, la playa del Año en Samieira, Raxó, cada parte del ayuntamiento tiene sus cosas bonitas. De cualquier parte que venga seguro que te enamoras del pueblo. Vale, xa para finalizar, a pregunta pola que naceu así este programa, cal é a importancia que ten para ti a saúde mental na automoción, sobre todo nos rallies, na montaña, todo eso? Mira, ya no solamente en los rallies, lo mejor de la salud mental la ayuda mucho ser feliz. ¿Y qué te ayuda a ser feliz? Hacer lo que te gusta. Si te gustan los rallies, vente, pásatelo bien, conoce gente, estás en un tramo, aunque sea solamente de espectador, estás disfrutando, conoces gente que tengas al lado y eso te ayuda a desconectar y cuando estás pasando un mal momento o cuando estás pasando algo,
lo único que te ayuda a desconectar es cuando estás disfrutando de un momento. Y si te apasionan los rallies, vente y pasa esos buenos momentos entre el público, en asistencias, participando, en la organización. Lo que se trata es de disfrutar. Y eso es lo que te ayuda en la salud mental. Vale, pues moitísimas gracias. Vémonos por aí. Gracias a ti. Boas a todos, temos con nós a Noemí Blas, presidenta da escudería Buxa Motor Pollo. Boas, Noemí, que tal? Hola, que tal? Bueno, gustaríanos saber da mans da propia presidenta como, máis ou menos, como é cando se fundou a escudería, que para todos aqueles que non sepan, é a única na cal toda a directiva está formada por mulleres. Creo por 2000 e pico, pero exacto non o sei. No ano 2004 ou 2005, exacto non o sei. E como xordeu? Pois estábamos noutra escudería, Salnes Motor, e as chicas que estábamos ali dice, por que non montamos nosa escudería para subir a Escusa Pollo? Pois venga, nada, aí saliu a escudería. Vale, somos coñecedores de que a subida a Escusa pertenceu ao campeonato nacional. Como presidente, como directora de carreira, como prefieres, do nacional ou do autonómico? Prefiero que sea do autonómico, pero tamén que seamos do nacional, porque non? Sí. As dúas pruebas xuntas están moi ben. Vale. Agora vamos falar un pouquiño de dúas categorías que co paso dos anos foron desaparecendo. As regularidades por 50 e, aínda que casi a xente non o lembre, os karts. Crees que deberían volver estas modalidades? Os karts totalmente non. Regularidade sí. Regularidade é unha modalidade máis e me gustaría que volvera. Os karts non. Na montaña os karts non. Polo peligro, entendo. Eu personalmente non. O por o peligro que carrega eso. Sí. Vale. Esta é a 25 edición da subida. Voltando a mirada atrás e fixándonos un pouquiño no presente, fálanos un pouco de como viviches ti a evolución ao largo dos anos da montaña. A montaña cambiou moitas cousas, pero un ten que cambiar máis e mellorar máis. Vale, agora unha preguntiña así un pouquiño máis personal. Sabemos e somos conscientes de que o mundo da automoción ainda sigue sendo un mundo machista. Entón, ti como muller, como vives este feito? Bueno, eu nunca tuve problemas. A mí, eu sempre tuve un respeto por parte de todos. Nunca tuve problemas, pero sí que hai. Que o notas que sí que o hai. Estou falando personalmente. Nunca tuve nadie que me dixera unha palabra máis alta ni nada, pero sí que vin cousas que non me gustan, sí. Personalmente. E o mellor de dicir, quen é o presidente? Eso tenche pasado, o mellor confundir e dicir quen é o presidente en vez de a presidenta? No, pero bueno, pero vense cousas que non gustan, a verdad. Sí. Vale. Bueno, agora un pouquiño así de turismo cultura. Dinos algo que teñamos que ver ou que visitar así pola zona que digas ti, eso tedes que facelo, comelo ou ir velo. Pois bueno, con barro é un sitio para ver. En Pollo, todo que hai en Pollo, todo por arriba, todo precioso. Hai as festas dos callos, hai as sardiñas en San Juan, que son gratuitas, hai a subida a Escusa, todo eso podese ver. Vale, tomamos nota. Ademais, agora que vamos a San Prontiño. Vale, esa para finalizar así un poquinho a pregunta pola que naceu o programa. Que importancia ten para ti a saúde mental dentro do mundo da automoción? Crees que debería haber algún tipo de axuda nestes casos por parte das escuderías? Por parte das escuderías non creo que teñan tanto presupuesto como para eso, pero sí que había que ter axudas para eso. Sí. Eu falo personalmente da miña escudería. A saúde mental no automobilismo é total. O que pasa que as escuderías non creo que teñan os medios para desenvolverse coa saúde mental de cada persona. É un tema moi delicado, pero sí, axuda sí, sempre. Vale. Sempre. Vale, pois moitísimas gracias e parabéns pola 25 edición. Pois moitas gracias. E a seguir co programa así e pa diante. Gracias. Sodes moi majos. Gracias. Moi majos.